Bueno, pois se chegar aquí xa tes ganas de que chegue o sábado, non? O campo espectacular, un estadio increíble. É pena que non pode haber afición, pero bueno, xa con moitas ganas de que chegue. No, bueno, a min gustame porque se dan como favorito Compos e por algo, non? Tamén está claro que os que quedamos primeiros durante a tempada fomos nós, pero bueno, eu penso que é un partido igual a se todo, non? Isto é como acabe o domingo 25 e poden pasar moitísimas cousas, está claro. Eu penso que ben, que o equipo está con ganas, motivado, tamén se non está é para matarnos, non? Pero bueno, eu penso que estamos moi ben, traballamos durante a cuarentena e que axudas do míster e do preparador físico estamos entrenando estas semanas a moi bo nivel. Chego, agora a ver se me quere poñer o míster, pero para xogar estou. Bueno, é unha sensación un pouco extraña porque non estamos acostumbrados a estar tanto tempo parados, pero a medida que pasaron os días, pois o equipo vai collendo forma e un vai se encontrando mellor. Sí, a verdade é que somos uns privilexiados poder disputar un playoff nun campo de primeira división nestas condicións. É unha pena non poder xogar na casa porque para nós que é a primeira vez na historia que xogamos un playoff pois sería algo moi bonito, pero do mal menor pois, é poder xogar aquí neste campo. Está claro que a clasificación pois, está por algo e creo que nós personalmente que nos tocou o Compos pois, sabemos que é un rival moi difícil, que é un rival que está feito para conseguir o ascenso e bueno, sabemos que temos que facer as cousas moi ben para poder ter opcións de poder pasar. Sí, é unha oportunidade histórica, é unha pena, como che dixen, que non podamos xogar diante da nosa afición porque sería unha festa e un premio para toda a comarca, pero deportivamente sí que é unha oportunidade, sabemos que temos as nosas opcións e vamos a traballar e pelear para poder conseguir un pase á final.